O motivo da xuntanza era fundamentalmente que desemos conta cada unha das administracións e tamén a empresa sobre a búsqueda de compradores para a factoría. Respecto da Xunta de Galicia, a través do IGAPE, saben que facilitamos un catálogo de venta a 8 empresas que consideramos que eran as máis axeitadas polo seu obxecto social para poder estar interesadas nesa compra, pero ha existido un avance porque hai unha novena empresa, que é unha empresa nova que manifestou interés pola compañía. Non podo dar máis datos porque, por suposto, é moi incipiente, moi recente, pero así o manifestamos na mesa industrial, que existe esa empresa que ha manifestado interés pola compra. Por parte do Ministerio non se ha levado a cabo ningunha búsqueda de ningunha empresa e manifestaron que están esperando a que se localice algunha empresa por parte do Goberno autonómico ou por parte, no seu caso, da propia Avestas, para, a partir de aí, activarse e empezar a traballar con Invest in Spain. Polo tanto, neste sentido, é bastante decepcionante que non estean buscando activamente un comprador para a empresa. O trascendental, penso eu, desta reunión da mesa industrial é que, así o trasladei por parte do Goberno galego, necesitan os traballadores máis tempo para poder decidir en condicións sobre o despido colectivo. É dicir, agora mesmo non se sabe todavía o futuro da compañía. Existen esas manifestacións de interese pola compra, pero, por suposto, para tomar unha decisión en condicións de boa fe na negociación que están levando a cabo respecto do ERE, teñen que coñecer efectivamente cal vai ser o futuro da empresa onde están traballando. Polo tanto, eu considero imprescindible como conselleira de Empleo, e así o trasladei na mesa, que se proceda á prórroga do período de consultas por acordo entre os traballadores e a empresa. Os traballadores están totalmente de acordo, están solicitando, de feito, un mínimo dunha ampliación do período de consultas ata o 31 de decembro. O Ministerio se pronunciou e dixo que tamén considera que sería mellor esa ampliación do período. Polo tanto, o fundamental é que estamos avanzando por parte da Xunta de Galicia nesa búsqueda de compradores e que consideramos absolutamente imprescindible por parte da empresa, e así o dicimos, que amplíe ese período de consultas porque o Comité de Empresa, a representación laboral dos traballadores, ten que tomar unha decisión con conocimiento e non pode tomar unha decisión baixo a presión de que se non colle unha determinada indemnización, o mellor a fábrica vai pechar.